máis vinculados sobre todo coas festas de verán, un pouquiño tamén adiantar cousas da Bacofesta. As festas de verán, como sabedes, van a desenvolverse entre o día 3 e o día 7 no seu entorno habitual. Creemos que temos un programa dentro da premura coa que traballamos e dentro, bueno, pues das complicacións que ten arrancar un mandato en pleno brao. Eu creo que temos un programa completo no que incorporamos unha cousa que se perdera despois da pandemia, tamén por culpa da propia pandemia, que é a programación deportiva, no que Vicente leva traballando constame moito e profusamente. Xa vos digo, vamos falar sobre todo das festas de verán, que pretendemos que toda a programación, inda que son actividades diferentes, vai acabar estando empatada, non, coa da propia Bacofesta, que se desenvolverá entre o día 11 e o día 13 de agosto, pois tamén no seu entorno habitual á beira do río Sil. E eu nada máis, deixo vos con Vicente, que ten toda